A patrulla fiscal e de fronteiras da Garda Civil de Noia detivo a un veciño da vila por un presunto delito contra a saúde pública. A investigación iniciouse a raíz dunha denuncia anónima realizada na Oficina de Atención ao Cidadá a través da páxina web da Dirección Xeral da Garda Civil. O denunciante informaba da posible venda de sustancias estupefacientes nas inmediacións dun centro educativo do municipio. Os axentes procederon entón a intensificar a vixilancia nas proximidades de varios institutos e colexos, seguindo as directrices do Plan Director para a Convivencia e Mellora da seguridade nos centros educativos. No marco destas tarefas de vixilancia, observaron a varios mozos nas inmediacións do Colexio María Asunta, reunidos e sen respetar as normas de distanciamento social. Cando se achegaron a advertirlles, observaron que estaban a fumar marihuana, polo que procederon á identificación dos compoñentes do grupo, varios deles menores de idade. No rexistro dun dos rapaces acharon un envoltorio con haxís, 3 bolsas con cogollos de marihuana, máis de 200 euros en moedas e unha báscula de precisión. Os axentes procederon á súa detención como presunto autor dun delito contra a saúde pública, así como a incautación das sustancias achadas. Foi posto a disposición do Xulgado de Instrución de Garda de Noia.